Xa de cheo no século XXI, lonxe de progresar en igualdade de dereitos e atención, topámonos de fronte coa realidade de que as persoas con VIH-SIDA seguen a padecer estigma e discriminación únicamente por ter unha patoloxía concreta, maila ser como a calquera outra, aínda que seria, se é ben tratada, crónica. Esta discriminación resulta especialmente grave no plano laboral. As persoas con VIH-SIDA sofren a vulneración dos dereitos como traballadores. De entrada, polas especiais dificultades para accederen ao mercado de traballo, o 50% delas están desempregadas, despedimentos improcedentes e outras irregularidades. Resúltalles así negada dignificación, autonomía e autoestima que achega o desenvolvemento dunha actividade laboral. É preciso rachar cos falsos mitos e os prexuizos que aínda están asociados ao VIH-SIDA. Asumir a evidencia científica de que as persoas afectadas poden desenvolver prácticamente calquera ocupación laboral sen risco en absoluto para o seu entorno. Ter presente que as únicas vías de transmisión son por contacto de fluidos corporais. De feito, actualmente, o 80% das novas infeccións se producen agora só por transmisión sexual sen protección.